Este ano que remata, o 2009, sin duda vai a ser recordado por todos nós. Foi un ano de sacrificio, de traballo, pero tamén de éxitos. Para todos, para min, sin dúbida. O ano 2009 é o ano da esperanza, é o ano da ilusión, é o ano do traballo e do éxito. Pero este ano xa rematou. Conseguimos todos os obxectivos que tiñamos. E agora nos queda un ano excepcional, un ano 10, o 2010. Nese ano temos que consolidar, temos que seguir abrindo as portas á esperanza, á ilusión e ao traballo, a determinación e o sacrificio. Pero nos vai acompañar o ano 10 o camiño interminable dos camiños de Santiago, todos os que conducen a Galicia, de todos os lugares do mundo. Por eso, queridos amigos, quixera felicitar polo feito no ano 9, estou convencido polo que vamos a facer xuntos no ano 10. Espero que este ano 2010 sexa un ano 10 para todos, sobre todo para os que compartimos unha forma de ver, unha forma de interpretar e unha forma de comportarnos na sociedade. Gracias polo feito no 2009, ánimo e moita sorte polo que nos queda por facer no ano 10 do 2010.